Saímos de paseo pola Darve e decidimos aproveitar a luz entre a néboa para fotografar o noso ben mundial. Parece que nos levaremos un bo recordo, pero se facemos zoom na imaxe, hai algo que afea a nosa idílica instantánea. Evitar este comportamento e fomentar estoutras accións é o obxectivo da nova campaña de sensibilización que lanzou o Concello de Lugo para concienciar a cidadanía na recollida das deposicións dos seus animais nos espazos públicos, especialmente en lugares de interese patrimonial como é a nosa muralla. Tuvemos que reforzar con Urbaser, pasar dúas veces o día a facer esa recollida desas bolsas e ao ver que a cantidad de bolsas era moi grande, pues decidimos antes de pasar a medidas coercitivas, pues primeiro facer unha campaña de sensibilización da cidadanía, que nos parece máis importante, para nos é máis importante a educación que non a prohibición. Para iso, desde o ente local, editáronse 3.000 manuais de vos usos como este, coa mensaxe non atires en bolsa. A publicación da consellos e informa, entre outras cousas, sobre a existencia de papeleiras en todos os accesos ao monumento. Arriba, no paseo da superior da muralla, pois por ser un ben de interés cultural e patrimonio da humanidade, pois ten unha serie de restriccións e patrimonio cultural non permite que se poñan papeleiras. Tamén se inclúen estas bolsas reutilizables para evitar que os propietarios de cans abandonen as bolsas no chan. A guía tamén lembra que non realizar esta acción é sancionable e advirte que as infraccións os donos dos cans poden ir de 60 a 750 euros. Están repartidos por todos os centros que teñen relación con mascotas, tanto tiendas de alimentación, algunha perruquería de mascotas e as clínicas veterinarias. O goberno local espera que a campaña cale nos cidadáns, que prime o sentido común, entre todos academos unha mellor convivencia e modelo de cidade máis cómoda, limpa e coidada.